E chega un novo abril á televisión de R da man de Tolemias. Este mes poderemos ver a irlandesa Nian Micharra en formato trío. Os colectivos de música tradicional da Escola de Gaitas de Ortigueira e os bretóns Vagas Brodeguer. O gran acordeonista Andrés Penabaz. A Real Filarmonía de Galicia, dirixida nesta ocasión por Joan Enric Lluna. En abril, Concertos 1000. En Tolemias. Sí, en R.